final ir seguindo o camiño, a ruta que seguiu Magallanes dende a Patagonia ata as Marianas. Antes houbera outro xogo de pistas así, ata a Patagonia. Vale. Ben, outra posibilidade son as cazas do tesouro. As cazas do tesouro é algo moi interesante para iniciar os rapaces no manexo da web, non? Sobre todo porque, son espacios web no que ti fas unha introducción de carácter motivacional donde tes aloxados diferentes recursos e donde tes que facer unha proposta final, unha pregunta final, unha gran pregunta. Entonces, é moi interesante para inicialos porque ti fas unha selección ya de recursos, vale? Porque ás veces, dependendo da idade dos nenos, non os podemos deixar navegar na internet. Quero dicir, isto pasou neste curso, estaba a apoio nunha aula e era sobre pois o neolítico, non sei. Busca información sobre o neolítico, nenos do cuarto. Podese meter en calquera sitio, o sea, ti tes que dar a página onde debe buscar información, ou teria seleccionada, ou se pasan toda a clase buscando en internet hasta que finalmente teñen que ir a profe e decir, non, mira esta página, vale? Entonces, é moi interesante, ao principio, mentras non saben navegar, ofrecerles os recursos, vale? Estas dúas cazas son do INSTI de Asun, de Oíes Valadares. Na primeira se titula Vamos al teatro. Ben, esta que ás veces os de secundaria decides es que non podemos facer actividades globalizadas. Bueno, pois a veces hai que buscar os recursos do momento, non? Isto estivo feito en lingua castelá do primeiro da ESO. Cal era a finalidade da actividade? Aprender os rapaces a navegar nunha página web, non? Digamos, a excusa era, queremos ir a unha obra de teatro, o Teatro Fundación, pero antes vamos a investigar sobre os teatros galegos. Despois imos a investigar sobre o García Barón. E logo imos investigar na página da Fundación que obras de teatro hai neste momento para que poidamos elixir unha. Cando a teñamos elixida, saibamos como podemos mercar as entradas e unha vez mercadas as entradas, investigar tamén como nos podemos desplazar en autobús, dentro do instituto, en transporte público, dentro do instituto ao teatro, non? Ben, ao final tiñan que escribir un breve texto sobre todo o que investigaran, sobre toda a información anterior. Lóxicamente, isto era unha excusa, pero o obxectivo era buscar en internet, aprender os rapaces de primeiro da ESO a buscar en internet. O outro é un convite informativo. É unha actividade que procede dun grupo de traballo do profesorado, un grupo de traballo sobre o libro de non ficción, e a finalidade é buscar información nos libros informativos, non? Fíxose con cuarto da ESO, o propuxo o equipo de biblioteca, pero, bueno, se podería facer con calquera outro nivel, non? Entonces, se entrades aí no enlace, se ofrecen uns temas de estudio, con unha bibliografía elixida polo profesorado entre os fondos da biblioteca para cada tema, unhas fichas de traballo que teñen unha introducción, unha selección de retos, de actividades que facer, donde se lles pide transformar a información nun mapa mental ou nun cartel informativo. Finalmente, ese produto final é o mapa mental ou o cartel informativo segundo o tema que teñan traballado. Bueno, o que vos dicía antes, que parecen a mí as cazas de tesouro gustan moito
porque son procesos guiados. Cando o alumnado todavía non ten moita habilidade na busca en internet, pois o profesorado busca os recursos, fai unha guía do proxecto e lle ofrece as ferramentas. Ben, outra proposta, os proxectos. Este é un proxecto de infantil do meu centro, que se fixo 2 anos, gañou un dos premios de traballo por proxectos, é sobre... A ver, está marcado dentro do PDI dese ano, que xa non lembro cual era. Era sobre a agricultura, me parece, sobre o horto. E estos se centraron na prehistoria, non? Entonces é un proxecto globalizado de infantil, en que o produto final foi unha obra de teatro na que participou todo o alumnado de 4 anos, non? Entonces, a ver, a verdade é que un traballo moi impresionante, porque ti coñeces o alumnado, había non sei cantos nenos teas subidos ao escenario falando, non? Entón, un resultado espectacular e un xeito de traballar de profesorado infantil. En infantil, pois tamén se fan este tipo de cousas, non? O que sí que, claro, é globalizado. Todas as materias están centradas no proxecto, non? Temos tamén proxectos que se poden facer no instituto. E como se poden facer no instituto? Pois en a asignatura de proxecto competencial, por exemplo, como ocurrir con estas, non? Son do Instituto de ASO e IES Valadares. Son 3 proxectos que se desenvolveron un curso escolar, cada un trimestre. Publicitas da súa biblioteca. Pois foi un proxecto para implicar os rapaces na formación de usuarios, en que eles aprendían, despois dunha sesión de formación de usuarios, expoñían os servizos bibliotecarios, tiñan que dar a información sobre o contido destes juegos, por exemplo, sobre os espazos físicos da biblioteca, e para iso tiñan que manexar diversos soportes. Algúns facían un soporte impreso, outros en formato podcast, outros en formato vídeo. Cita cegas cun libro? Pois tamén é unha actividade que trata sobre o documento impreso como fonte informativa, es decir, estaban facendo investigación con documentos, con libros, e se aproveita aí para traballar, guiar o alumnado nas fases de investigación alfin que antes comentamos, non? E en canto a pioneiras, pois é un paso máis. Aproveita o tema da muller para, utilizando fontes bibliográficas, biografías en formato impreso, os complementa con buscas en internet. Ao final teñen que elaborar un cartel digital. Entonces, notase unha progresión, ¿no?, no traballo. Todo ello traballado no traballo na asignatura de proxecto competencial. Logo temos outro moi interesante, proxectos interdisciplinares, que isto tamén se pode facer en secundaria, non? Este proxecto fíxose o ano pasado, creo, no curso pasado, fíxose con o alumnado de primeiro da ESO. E que materias? Pois algunhas tan variadas como lingua castelá, matemáticas e xeografía e historia. O punto de partida era un libro de ficción, Hermano Lobo, de Michel Babet, e a partir desta lectura dese libro, pois tiveron que investigar e o produto final era a elaboración dun libro de non ficción, dun libro informativo que vense deste, desmontando a prehistoria, na que colaboraron o profesorado destas 3 materias. Ben, e chegamos ao concepto de proxecto documental integrado, que digamos que sería o máis complicado, non? Aquí neste enlace tedes
podedes investigar todos os proxectos que fixemos no noso centro. Ben, o concepto de proxecto documental integrado foi ideado por Rosa Pecín. Dice que son pequenas investigacións nas que o alumnado traballa directamente coa documentación, independentemente do soporte, aprendendo a aprender e a traballar autónomamente. Ben, nesta definición teñen importancia as tres palabras. Proxecto, porque estamos traballando coa metodoloxía de proxectos, vale? Documental, porque o fundamental é a información, os documentos. Ningún monta un proxecto documental porque me quedan moi ben as vidrieiras, quedan preciosas. Non monto un proxecto sobre a Idade Media porque quedan moi ben as vidrieiras, sino que as vidrieiras somos o produto final dun traballo de investigación sobre as catedrais, sobre como se traballaba o vidrio, como se pintaba, como se emplomaba, medidas, un montón de cousas, ese produto final. Pero o que importa é a información. Integrado, porque é de toda a comunidade. Bueno, aquí nesta diapositiva se explica todo isto que acabo de dicir, pero, bueno, máis extensamente. Vale. Entón, nun proxecto documental integrado, elíxese un tema que adopta todo o centro e, polo tanto, que se reflicte no proxecto educativo do centro e na PSA. A biblioteca ofrece o soporte con documentación tanto de ficción como informativa, con soportes múltiples. Todas as materias, todas as áreas inciden dun xeito ou do outro e colaboran para engrosar ese proxecto. O mesmo que toda a comunidade educativa está implicada, o profesorado, o alumnado, as familias, as asociacións de pais, o persoal non docente, incluso desa colaboración do entorno, donde ten unha cabida moi importante a biblioteca municipal. Ben, aí tedes enlazado este proxecto que foi quizáis un proxecto moi completo, se titulou Pinga Pinga Pensa en Verde. Foi un proxecto que xurdiu a partir dos incendios que hubo alrededor de Vigo no ano 2017. Vale, pois en varios centros de Vigo quedou o formiguillo ese de que podemos facer, empezou xente a xermolar sementes de carballo. Durante todo o curso estivemos pensando, entonces decidimos que cando foi o aniversario, o ano seguinte, xuntarnos. Entonces fixemos un proxecto no que participaron 8 centros de primaria e o Oso, o IES de Valadares. E que comenzou unha xuntanza de todos os centros no Monte dos Pozos, que foi un dos montes que arderon máis. Lóxicamente, ese foi o inicio do proxecto. Existe unha planificación, eso é importante, establecer unhas datas, buscar unha documentación, buscar os recursos que me poden valer, que produto final podo elaborar. Como vos decía, debe haber un proxecto, un PDI, un acontecemento de inicio que sexa significativo, logo hai un momento de fase de investigación e, por último, un acontecemento de finalización. Pois, non sei, unha festa conxunta, unha exposición, a imaginación é libre, non? En algún cole en el que estaba, o planteamento de inicio era unha obra de teatro dos pais, por exemplo, non? Dependendo do tema, ás veces poden xurdir ideas variadas. Ben, entonces, eu máis ou menos dixen todo o que tiña que dicir, que, bueno, é moito correr, e agora vos toca a vos. Se lembrades, a viaxe comezou cunha pinga de auga que se metía
polas capas da terra, non? Polas capas subterráneas. Entón, simplemente, digamos, pois, uns consellos para navegantes, non? Que sodes vos. Primeiro, importante, analizar a situación do centro. Pola mañá nos decían pues, que en algúns centros tiveron apoio dos equipos directivos, noutros centros non. Entonces, se queremos traballar con Alfi, antes de empezar a traballar, temos que ver como é a situación do noso centro. Temos un equipo directivo que favorece? Pois, o mellor, podemos pensar nun PDI. Temos un claustro que poderíamos sumar a isto? Pois, o mellor, podemos pensar nun PDI. Pero se o equipo directivo non nos favorece, ou se o claustro como que non, tenemos que empezar a pensar en outro tipo de cousas, o mellor nun xogo de pistas proposto pola biblioteca nunha data sinalada, ou mellor apoiarnos nun compañeiro que traballa con proxectos moi ben e ver como se vai sumando xente. Isto hai que velo. E o equipo directivo é moi importante porque o equipo directivo é o que dá horas de biblioteca, o que organiza. Entonces, temos que... Home, quedan. Ya estoy na hora. Vale, perdón, eso duele. María acabou agora. Segunda cousa, información. Non podemos montar un PDI sin información suficiente. E ás veces un PDI se cae se a información non chega, se non é suficiente, se non é relevante, se non está adaptado ao noso alumnado. Vou vos dicir un segredo. Non montedes un PDI de emocións, non chega a información. Terceiro, digo baixinho porque en alto non se me escoita, entonces... Establecer un cronograma, isto é importante. Non para ser talibanes do tempo, senón porque eu, por exemplo, nunca me enteiro. Cando me dou conta xa estamos en evaluación. Entonces necesitamos ter unhas datas desde o principio marcadas, vale? O fundamental con Alfi é traballar coa información. Cantas máis competencia desenvolvan, mellor, porque o proxecto vai ser máis rico. Se só traballo a competencia lingüística, non está ben. Pero se traballo a competencia lingüística, a matemática, a social, bueno, ahora xa non sei como se le chaman, pero bueno, me entendedes, non? A cultural, todas, vale. Despois, que o alumnado teña que realizar un produto significativo. O que importa é o proceso, o mellor o produto me sabe chimichurri, pero se aprender un mogollón polo camiño, pois eso é importante. E dar difusión. O sea, a miña profe de redacción me encantaba a miña clase, te poñía moi ben na libreta, pero bueno, cando lía a redacción en voz alta, imaginade agora, se leen a redacción na radio, ou lle dan difusión na página web, o sea, cando un alumno fai un traballo, hai que premialo, e fai un bo traballo, hai que premialo difundíndolo, non? E, bueno, María me deixa dicir unha frase que atopei outro día nas redes sociais da miña compañeira e amiga, Carmen Loureiro, e dixen esta frase para terminar a charla, que dice: a actividade máis importante que un ser humano pode acadar é aprender para entender, porque entender é ser libre. Estaba no muro de Carmen, pero é de Espinosa. Vale? Pois eso.